3, 2, 1, xa. Sí. Yay. Sí. María, ¿dónde estás? María. Laranja. ¿Dónde estás? María. Oh, que hizo? É un monstruo. Ei, son eu. ¿Dónde andabas? Que queres dicir? Estiven aquí todo o tempo. Imos xogar. Que? Era unha broma. É a miña camiseta favorita. Pregúntome dónde está María. ¿Qué? Esta pintura está a pestanejar. Steffi, entra dentro. Benvido á miña sala secreta. Aquí tes unha moeda para a máquina de chicles. Paréceme que é de mango. Tagarda, onde foron María e Steffi? María, Steffi, onde estades? Veña, xa non é divertido. Necesitades sair agora mesmo, xa non é gracioso. Oh, que é isto? Que quitade isto de min. Que é isto? Ben feito. Ben feito. Iván. Estás aquí. Iván. Vin algo asustador aí dentro. Non te preocupes, Iván, apoiamosche. Non te preocupes, Iván. Apoiamosche. Mira o que teño. Podemos facelo. Quero. Sei, esta é a miña ferramenta. Dámoa. Tagarda. Oh, que María, Steffi, onde estades? Imos xogar. María, Steffi, veña, onde estades? Onde estades todo o tempo? María, en realidade, rapaces, onde estades? Non vexo nada. Eu tamén. Imos comprobalo. Ei, que é isto? Que é isto? Quen fixo isto? Como quito todo isto? Definitivamente é Iván. Sí, temos que devolverlle o diñeiro.
entendido, Ben. Fui eu. Boa chiste, Iván. Imos xogar xuntos na nosa sala secreta. Está ben claro. Iván, María, Steffi, onde estades? Cucu. Let's go! Rapaces, imos xogar ao escondite de camuflaxe aquí. Espera, camuflaxe. Como se xoga? Tes que camuflarte. Ser invisible. Así. Papá. ¿Dónde estás? Unha regra importante. Tes que esconderte á vista e só tes 5 minutos para agocharte. Que? Isto é imposible. Imos xogar ao escondite nun desafío de 10 segundos e despois descubriremos quen será o buscador. Listos? Sí, gañei. Agora escollan a súa camuflaxe, rapaces. Caixa amarela e vermella. Osiño azul. Caixas de cartón. Plantas verdes. Genial, tedes 5 minutos para escoller o voso lugar. O tempo comeza. Agora. Onde me agocho? Gran espazo cheo de cartóns. Oh, yes! Vou esconderme dentro. Ocupado. Isto non, seguro. Imos probar con esta. Que é ese ruído? Excuse me? Ei, non ten grasa, non vexo nada. O tempo está a esgotarse. Teño que esconderme. Oh, yes! Nunca me atopará así. ...56, 57, 58, 59... Como podo agocharme aquí? É imposible. Que está pasando? É este un túnel de Lego. Hola. Mércores? Sí. Traballo en segredo como maquilladora. Non lle contes a ninguén. Genial. Entón, axudarasme coa camuflaxe de Lego. Non te preocupes. Imos comezar. Ok. Xa está. Moi ben feito. Agora estás listo para o desafío de camuflaxe. Mércores tiña razón. Agora estou listo para o escondite. Pasou a metade do tempo. Oh, yes! Non, atoparame.
rapaces. Só queda un minuto para agocharvos. Non, non, non. Non atoparanme. Mola. Vaya, perfecto. No way. Pensa, pensa, pensa. Oh, yes. Oh, yes. Genial, pero falta algo más. Preparados ou non? Aquí vou. Wow. Hai alguén aquí. Okay. Non hai ninguén aquí. Cucu. Cucu. Cucucu. Ah, atopeite. Ei, estou dormindo aquí. Quedaches dormido. Oh, non atopachesme. Tales es un cachondo. Ei, para. Atopei a Dasha. Espera un minuto. Atopachesme. Sí. Sí. ¿Quién está aquí? Non. Atrapeite. Moi ben feito, Iva. Estas follas fanos espirrar. Non fun capaz de aguantalo. Atopeivos a todos. Todos menos papá, rapaces. Axudádeme a atopar a papá. Let's go. Claro. Papá, onde estás? Papá, temos fame. Onde estás? Papá, temos fame. Onde estás? Lugar perfecto. Nunca me atoparán. Wow. Wow. Hola, nenos. Mirade, teño un reto para vos. Hoxe imos xogar ao escondite en caixas de cartón dunha soa cor. Guau. Como? Cada xogador debe achegarse á roda da fortuna e determinar as súas cores. Despois diso, todos teñen 5 minutos para atopar a caixa da súa cor e agocharse. Se atopo a alguén, tes que unirte ao meu equipo e axudarme a atopar outros xogadores. É sen trampas. Está todo claro. Sí. Ya está. Amarelo. Azul.
vermelho. Só tedes 5 minutos para atopar a vossa caixa e agocharvos. Comecemos o reto. Imos começar. Agochaches-vos de verdade. Vou ir moi pronto. Idea. Fantastic. Probemos con esta. Demasiado pequeña. Este é o meu tamanho. Steffi, vejo que necesitas ajuda. Sí, ayúdame a entrar. Está bem. Apurate, Steffi. Aqui há muito espaço. Puxa-me. Oh, vou me agochar aqui. Isto não funcionará. Esta é boa. Papá definitivamente não me atopará. Excellent. Imos ali. ¿En qué caixa debería agocharme? Esta. Demasiado grande, quizás. Esta. También demasiado grande. Esta. Excellent. Ninguén me buscará nunha caixa tan pequena. Não é a minha cor. Sim, é a minha cor. Fantastic. Oh, o tempo acabou. Preparados ou non? Aquí veño, estou aquí. Vou vos atopar. Só teño 3 intentos para cada cor. Se queres que abra esta caixa, dame un me gusta a este video. Hey. Verde é a cor de Maria. Que passou? Que descarada. Perdín o meu intento. No way. Onde estás? Rapazada? Ivan, há alguém aqui? Maria, onde estás? Oh, que caixa tan pequena. Quem pode agocharse dentro? Déixame adivinhar. Unha barata? Non o sei.
Achis, Que é este sem? Alguém esbirrou. No way. Oh no! De onde veio o som? Deixa-me adivinhar. Non de aquí, pero o som veu deste recuncho. oh, Ah, collinte. Sì, non son eu. estou tão feliz de ver-te, papá. Papá atopou a Steffi. Steffi, imos buscar aos demais, imos. Sim, sim. Sí, memeno 1. Quero ir ao bano. Steffi, ti que opinas? Quizás. Hai alguén aquí dentro? Ah, Non. Que hai desta caixa? E desta caixa? Ah, verde. Alex, estás aí? Não. Ai non, escoítanme. Não, não. Excellent! Excuse me? Estes nenos non poden estar calados. O son ven de aquí. No way. Como é posible que esteas aquí? Excellent! Fantastic! Que foi iso? Oh. Dasha, Atopei-te. Atopastes-me. Atopastes-me. Está saboroso. rapazas, imos comprobar as caixas preto da roda da fortuna. Ninguém se agochará tan preto. Venha. Por favor, imos comprobar. Oh, yes. Quedan as dúas últimas. Teño que buscar en silencio para que non me atope. Definitivamente serei un gañador. Agora os xogadores teñen que cambiar a súa caixa actual por outra, pero asegúrate de agocharte na caixa da cor correcta. Só tes 30 segundos para agocharte. Pecha os ollos, nenos. É hora de que o xogo sexa máis serio. Imos! Excellent! Ei, Ivan, non podes facer trampas. Esta non é a túa cor é o vermello. Vale, irmá, estaba de broma. Non te enfades comigo. Estarei atento a ti. Okay. Excuse me? Non te preocupes, irmá. Estou vigiando-te. Finalmente. Non xogarei xusto. Facer trampas está mal. Fantastic. Excellent! Só María e Iván aínda están agochados. Imos. Estades listos, rapaces. Por suposto, non nolo van dicir. Jeje. Creo que Iván está agochado aquí. Non.
Onde máis? Imos comprobar esa caixa gigante. Valeira, sou unha araña. Valeira. Esta é a cor equivocada. Dixen vermello ou verde. Teño a sensación de que temos que comprobar outra habitación. Pero ten coidado, escoita cada son. De acordo. Sí, David. Comproba este, o verde. 1, 2, 3. No, Oh, estaba Valeira. creo que no está aquí. Vejamos esas caixas. Imos, Alex. Imos comprobar. Non sei se están aquí, pero quero ir a outro lugar. Oh no! Intentarei no. Excuse me? No way. Mira, Abrámoslo. aha, Ivan, atopamos. Yupi, atopámoste. Atopámoste. Oh, non, quería ser o último en ser atopado. Viste onde se agocha María? Dime, non yo direi a ninguén. Nunca busca a ti mesmo. Ivan foi atopado. Ganhei. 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 Yupi, Rematamos. Grazas a todos por seguir as normas. Hoxe agardamos moitos gústame de vos. tantas caixas como temos. Agardamos que gocedes do noso desafío dunha cor.